Boas tardes. Imos preparar unha mesa temática sobre Asia. Porque somos temáticos, entonces temos agrupadas as cousas, pois un día nos deu a neura e dixemos temos libros, todo de Asia, tal. Al final saquei os discos porque me parece que están un pouco frágiles aquí. Pensamos CDs, libros, animación, cousas así. Mira, por exemplo, un CD de música de flauta de bambú. Y mientras ella plancha el corazón, yo le doy bambú. Mira que bonito. Un libro, sobre todo gráfico, pero tamén con ensayos. Pornográfico. Que se chama Os sorrisos de Angkor. Angkor, o templo ese que está en Camboya. Tan importante, claro. Pues tócame la Camboya. E unha enciclopedia sobre China do país e dos homes, o sea, fala... Estas enciclopedias son sobre todo fotografías maravillosas, pero logo te explican tamén como é a vida ali e esas cousas así. Isto, por exemplo, é unha revista literaria moi importante en inglés que se chama Granta, e este número está dedicado precisamente a Filipinas, a revolución contra a presidenta Cory Aquino e como toparon o Palacio Presidencial. Porque lle dixeron, Cory Aquino, vaite a outro sitio. Claro, cando falamos de Asia, non falamos solamente de Asia Oriental, sino tamén de Asia Occidental. Estos son as reballatas de Omar Khayyam, que é un dos grandes matemáticos e astrónomos persas do século XI e que escribiu unhas poesías fantásticas. De ali tamén ven Lobsang Rampa, non? Eso de Tíbet. Lobsang Rampa é tibetano? Sí. Vale. Pois eso, el terceiro ojo, que non fala do que estades pensando vos. Fala do terceiro ollo da mente. Por exemplo, isto é de realmente o extremo oriente, porque trátase de Luis Cardoso, un escritor en lingua portuguesa de Timor. Pero el naceu ali, non é portugués? Non, é timorense. Como os de Macao, que tamén falan portugués en Macao. Aquí aprendes a historia de Macao, que aínda que está en Asia, é prácticamente portuguesa. Este é un libro moi interesante, aunque o título é bastante feo, que se chama Sushi Bar, pero o escribiu o antigo embaixador de Portugal en Xapón e repasa, digamos, toda a pegada que deixou Portugal no Xapón. Eso fala da pegada boa, claro. Sí, claro. Se embaixador... No. Entón, fala, por exemplo, de que foron os portugueses os que levaron eses fritos que teñen os xaponeses, como se chama, cando fríen? Os noodles. No, cando fríen con auga... Bueno, pues... Eso. Xa nos saldrá esto... Toma, un premio Nobel para ti. Bueno, pues esto, Kazuhi Seguro, en galego. E seguro que sí, que esta novela que levou o premio Casino de Santiago no ano 2006 e que fala de Inglaterra aos finales do século XX. Kazuhi Seguro, aínda que de orixe asiática, ten formación inglesa estricta en... E este tamén lle deron un premio Santiago. E este tamén lle deron o premio... Acompañado por ti. Non, ese ano non estaba eu, estaba outros colegas. Este Haruki Murakami, e isto é a traducción francés de Kafka na orella, sería, porque é Kafka sur le rivage. Que en realidade é unha peza de Philip Glass, se non me equivoco. Kafka sur le rivage. Kafka on the river. E fala dun home que falaba cos gatos. Toma a mitán, a medio tempo. Os que sabedes francés, pillaredes un xogo de palabras que fixo un día Xavier, non fun eu, foi Xavier, curiosísimo. Ela chamase a mitán e en francés a mitán é traballar a media xornada. Bueno, a novela está ambientada en San Francisco ao principio do século XX e na China de mediados do século XX tamén, mentras a Revolución Cultural. Entón, se produce, digamos, esa confrontación entre os dous espacios-tempos e conta a historia de dúas xeracións de mulleres de origen chino vivindo en San Francisco. Mira, queredes aprender xaponés? De verdade queredes aprender xaponés? Pois aquí tedes
un libro en edición bilingüe donde sale o poema en un lado en inglés, en otro lado en japonés. Obviamente, para que si quieres aprender japonés, pero ya sabes inglés, porque si no vas apañado. Entonces aquí aprendes a decir hi, ho, hail. Y un libro muy bonito, muy bien diseñado, muy bien pensado, muy cookie, maravilloso. Bueno, unha escritora xaponesa actual que se chama Yuko Tsushima, e este é o seu libro Territorio de Luz. Unha muller abandonada polo seu marido comeza unha nova vida coa filla de 2 anos. Unha historia moi actual de confrontación, sobre todo as dificultades que ten que pasar, por exemplo, unha nai que non ten unha familia monoparental. Mira, tiñamos un libro de Nobuyoshi Araki, gran fotógrafo japonés, pero eso non nos queda. Pero nos queda un libro de varios artistas que se inspiran en Araki, tanto textos como imágenes. Con cal, si se inspiran en Araki, la cosa está un poquito lasciva. Esta é a primeira e única novela do escritor da India, como se chama, que ten un nome difícil, Siddhartha Dhammat Sambhi. Unha novela absolutamente maravillosa que deixa claro que o realismo máxico non é unha cousa sudamericana, sino que é algo que ven das raíces dos contos populares de todo o mundo. De todo, no. Desde a China... Hai países que son moi sobrios e que non se permiten esas cousas. Desde a China ata, que sei... Mira, cantitos del lama, por si un día que te cantas el rock and roll, el rama lama ding dong, y te pasas del rock and roll a los lamas. Son cantos de... Aí se titula a nena que camiñaba sobre as augas e ten escenas magníficas como a cópula entre unha muller e unha panteira. Bueno, si queres cópulas, vela de Kander de Zulin Yeshi. É unha novela erótico festiva donde fala de distintos tipos de relaciones sexuales, nubes e chuvia. Que tens que saber... Parece ser que si tes moitos coitos seguidos con múltiples amantes distintos, se chama nuage et pluie, o sea, en nubes e chuvia. Pues mira, tienes que saber francés porque está en francés, pero me parece que esto es un pouco para leer con unha man sola. Este é dun intelectual irlandés que viviu moito tempo en Xapón, que se chama Lefcadio Hearn, e é unha historia así como medio policial que se desenvolve no Xapón, donde él era experto en literatura e daba clase de inglés, claro. Mira, Xapón con premio Nobel tamén, doble. Este é un premio Nobel... Gao Xinjiang. Un premio Nobel chinés que vive en París desde hai moitos anos, me parece que foi desde a plaza de Tiananmen ou mesmo incluso antes. Debo de exiliarse cando foi da Revolución Cultural. Está ahora moi maliño, xa moi maior. E ademais, esta é A Montaña do Alma, que é a súa novela máis coñecida, e este é un libro, Espírito Errante, Pensamento Meditativo, que é un libro das súas pinturas, porque el pinta con tinta chinesa, e de feito o coñecimos en Bruselas, porque fomos a exposición, e ali me asinou un libro. O sea que tiene un libro de un premio Nobel. Asasinado. Fotógrafo, como vedes, en Asia, fotografía, pintura, literatura, siempre tengo un puntito de... A ver, esto es pornografía directamente. Pero quiero decir que tenemos narrativa, poesía, ensayo, libros de fotografía, música. Si te interesa un mundo asiático, aquí tienes para un ratito. Bueno, sempre se falou que a China era un lugar totalmente pechado. Este libro chamase 1421 e conta a historia de cando a flota china chegou hasta as illas de Cabo Verde, que é me parece que é o último lugar donde deixaron restos da súa estadía. Despois se volveron a plegar sobre si mesmos hasta ahora que se está expandido a nivel económico, ainda que non necesariamente geográfico. E esta é a cara que estaba ponendo Xavier cando presentamos o vídeo. Sí, isto é unha novela policial que se chama A Vila das Oito Tumbas, dun escritor
xaponés tamén, que se chama Seishi Yokomitsu. Mira, tres en un bloque. Libros do Lonely Planet para viaxar polo mundo. Ahora sí xa sei que ahora temos o móvil, pero tengo vengando viaxar con un librete. Entonces podes ir a Hanoi, a Myanmar ou a Vietnam e estar informado de todo o que pasa ali, de dónde comer, de dónde merendar, de dónde todo. Esta novela que se chama Balzac y la joven costurera china, bueno, seguramente vos sonará a película, bueno, a moitos de vos, porque é unha película moi interesante que era durante a Revolución Cultural China, que foi de 1966 ao 69, había libros e música occidental que estaba totalmente prohibida. Entón, nunhas montañas había unha costureira que iba dunha aldea a outra e de paso que levaba a máquina de coser, pois tamén, digamos, facía unha especie de contrabando de novelas francesas, entre elas as novelas de Balzac. Mira, máis Cambodia. Bueno, este é un libro que se chama The Little Vehicle, pero, bueno, é un libro sobre as civilizacións de Camboya e de Laos. Un libro que mestura o folclore, arte, antropoloxía, con a explicación da xeografía, pero tamén da súa historia. E ten 36 ilustracións dos anos entre guerras e un mapa da zona desplegable e tal, bastante bonito. Todos os libritos sobre a política china. Este fala sobre o Partido Comunista e as dúas efemérides máis importantes, as dúas accións máis importantes, que foi o gran salto adiante e a Revolución Cultural de China e como elas influíron tanto no presente, naquel momento, nos anos 60, 70, como posteriormente na evolución do sistema a un comunismo de Estado. Curiosa portada dese, porque puseron unha foto de Mao en riba de un cuchicucho. Sí, isto chamase Ming e ten unha foto de Mao e en realidad fala como os servicios secretos de inteligencia estadounidenses van a entrar na China e facer un pouco de espionaxe industrial dentro dos principais centros do país. Un proxecto inquietante que se chamou Ming e que pretendía, digamos, socavar a potencia, a progresiva potencia industrial americana. China, por medio bueno, e o resto deixamos aquí para que o descubran, Sí, ¿no? Porque si non les contamos todo. Claro. Quedan libros sobre dragóns, quedan cantos tibetanos, queda máis música de bambú, quedan libros sobre la guía del samurái, Perfume de sal, Memorias dunha geisha, que non sabemos se era gay, pero xa, libros sobre a beleza e o erotismo en Xapón. Quer decir, toda esta mesa é todo relacionado con Asia. Entonces, por un lado por o outro, igual que temos unha mesa de mar, unha mesa de ensayo, unha mesa de novela negra. Entonces, vindes aquí, onde estamos? En Falperra? Desta 6. 16. En Falperra desta 6, en Vigo. Vindes por aquí e se irades, sabes que cositas rica, ai, cosita rica. Ata pronto.